A maior parte dos galegofalantes distinguimos perfectamente entre casar e cazar, do mesmo xeito que diferenciamos entre coser e cocer. Pero hai unha franxa ao longo da costa occidente de Galicia que non fai diferenza entre o C e o S, e pronuncian todo con S. Para nós casar non é ir á iglesia con unha muller, con tres matrimonios, senón casar é ir aos conexos. Este fenómeno coñécese co nome de seseo e non é uniforme en todos os lugares. Hai zonas onde a confusión do C e do S únicamente se dá en posición final de sílaba. Así, din rapaz en vez de rapaz, pero distinguen entre cen e sen. Cando esta confusión só se dá en posición final de sílaba, dise que hai seseo implosivo. Noutros lugares din rapaz, pero tamén zapato. Nestes casos dise que hai seseo total. Pois zapato, zapatilla. Entre os que teñen seseo total, non todos pronuncian o S da mesma maneira. Por exemplo, en Cambados din rezar ou facer cun S chamado apicoalveolar, que é o que se encontra na maior parte de Galicia. Nós dicimos vai de casa en vez de dicir vai de caza. Dice vou casar. En cambio, se nos atopamos cun falante de Mazaricos, teremos a oportunidade de escoitar outro S, que se chama predorsal, e que soa ben distinto. O resto dos centros, eu digo, fomos ao monte cazar. Fomos a facer o caldo, fomos á cociña, fomos... No centro ten que saber onde é unha persona. Ben falado. Un verme que ten moitos pés. Cempés. Animal ao que lle gusta moito tecer. Araña. Ves como sabes? O seseo é unha característica da costa atlántica galega. Se vostedes collen a provincia da Coruña de Pontevedra e lle suman a Limia Baixa, teñen a área dos que, como a min, din luz e cruz, pero en plural luces e cruces. Chámanlle seseo implosivo. Pero se vostedes imaxinan un reloxo que teña o centro das agullas en Compostela e marque as 6:50, aí á esquerda queda a área do seseo total. Unha vella de 100 anos e un vello de 112 trataron o casamento e abrasáronse os dous. É o seseo atlántico. Pero o seseo máis suave, o que se parece máis ao que é maioritario nas linguas europeas, só o encontramos en Mazaricos e na súa redonda. O único curioso é que en Galicia sexa tan minoritario, pero que se conserve. Abur.